Así están nos últimos días as colas para entrar no ambulatorio de Vilagarcía. Segundo contaban os pacientes, algúns chegaron a agardar máis de 2 horas para poder ser atendidos. Ao ser unha situación que se repite constantemente, a CIGA decidiu mobilizarse diante do centro para denunciar as deficiencias da atención primaria. Por a situación na que está a atención primaria, que está xa nunha situación insostible pola falta de personal e pola mala organización que está facendo o Sergas do persoal. Si é certo que, como di o Sergas, non existen enfermeiros e médicos para contratar, pero si se poderían facer moitas cousas, como, por exemplo, contratar outro persoal que si traballa en atención primaria e que podría solventar toda esa sobrecarga de traballo, como matronas, como fisioterapeutas, como personal administrativo para que as colas non cheguen afora para coller citas. A contratación destes profesionais, incluindo tamén dentistas ou farmacéuticos, axudaría a aliviar as colas de agarda. Dende a CIGA non entenden en que está investindo os cartos a Consellería de Sanidade e tamén denuncian que a saturación estáse cubrindo aumentando os horarios do persoal sanitario. O persoal sanitario ainda estamos máis cansados porque resulta que chegamos aquí con este descontrol e temos que, por exemplo, as citas dos médicos, pois en vez de ser como antes que tiñamos unha media de unhas 30 citas, ¿no?, nunha mañán de pacientes, resulta que agora nos chegamos e atopamos axendas que teñen 80 pacientes. É imposible atender a eses pacientes con unha calidad boa. Esta situación impide que se poida dar unha atención de garantías aos pacientes. Por iso, dende a CIGA, piden á Consellería que contrate máis persoal. E o que non pode pretender os Sergas é que traballemos a coste cero. Eles o que teñen que facer é contratar personal e que non recarga todo nos poucos que estamos. Hoxe, por exemplo, aquí, en pediatría, de 9 persoas, que serían os que terían que estar, estaban solo 2. A saturación na que se atopa o ambulatorio leva os profesionais a ter que realizar PCRs no exterior do centro. Os pacientes mostraron o seu malestar e o seu cansanzo polas largas colas ao aire libre, moitos deles persoas dunha idade considerable. Agardan que o Sergas escoite as peticións da CIGA e se dote ao ambulatorio co persoal necesario para garantir unha sanidade digna.